Obradoiro arrancou mal, parcial de 6-0, pero o seu dominio do rebote e o acerto na tripla de Pozas e Basileiadis permitiulle pechar o primeiro parcial un punto por riba. No segundo cuarto a melloría veu atrás, e os galegos abriron brecha ata alcanzar os 12 da vantaxe a 3 minutos do descanso. Mais os problemas chegaron á volta do intermedio. O Juventud subiu a súa agresividade defensiva e o Obradoiro non encontrou resposta. En apenas un minuto, da man de Dawson, Juventud empatou. Os galegos volveron entón tirar do seu mellor home, Pozas, para manterse por diante. Pero esta acción esnaquizoulle o ollo e sacou uno do partido. O que quedou foi un último cuarto igualado, no que o Juventud encontrou referencia no seu base, La Provítola, e no que o Obradoiro faltaronlle recursos. 83-79 final, derrota e sensación de que con Pozas en condicións, esta crónica sería outra.